no corazón do miño na... E a máis de 100. Crees que isto débese a que hai unha mellor situación de aceptación no colectivo, ou é que, por exemplo, en Cataluña podería haber mellor sistema de denuncias ou de incidencias, de recollida de incidencias? Bueno, a verdade é que é unha pregunta difícil, Sí, sei, non? pero bueno, o que sí que me gusta decir, primeiro hai que ter moitas variables en conta, non? Primeiro a nivel de poboación que hai nunha comunidade e noutra e demais, pero sí que é certo a mensaxe que me gustaría trasladar é que os datos en Galicia, no que se refire aos incidentes por razón de delitos de odio por orientación sexual, non? Pois nese caso, pois conseguimos que se estea mantendo nos niveis menores que nos últimos anos. Estamos referindo aos anos 23, non? Eu creo que iso quere dicir que, por unha banda, a sociedade está máis avanzada, que temos unha Galicia pois máis diversa e no que efectivamente pois a comunidade abraza, non, as persoas LGTBI, pero sí que é certo que siguen habendo lugares, persoas que siguen vivindo realidades nas que sufren violencia por o mero feito de ser unha persoa LGTBI, non? Entón, eu creo que temos que seguir mellorando pois os procedementos, non? Como unha persoa pode recibir apoio das administracións públicas para se vive unha situación como esa, pois que poda denunciar, e polo tanto eu creo que se melloramos iso, ao final a recollida de datos vai a ser cada vez mellor, non? Pero eu creo que é importante avaliar os datos que son, neste caso, no incidente, neste informe que presentamos hoxe, son de fontes públicas e tamén pois do informe que saca o Observatorio de ANAS, e, polo tanto, avaliar para poder tomar decisións. Ti crees que o anonimato en internet pode ser un reflexo de fobia que está oculta ou que se mantén oculta en persoa? É dicir, persoas que en persoa nunca se atreverían a facer comentarios por medo a represalias, pero o anonimato de internet permítelles mostrarse tal como son. Eu sempre digo que as redes sociais son unha das mellores cousas que lle pasou a sociedade, non? Porque nos permite estar conectadas e acceder a información que hai tempo que era imposible, sobre todo a nivel de inmediatez, non? Pero sí que é certo que cando as redes sociais son empregadas dende o mal lugar, eso nos desfai como sociedade. É o que está pasando, pois nese sentido, nos casos de violencia contra o colectivo LGTBI que se ven en internet. Eu creo que temos que facer unha reflexión como sociedade do que estamos facendo, de no que ás veces parece que nos estamos convertindo, porque o que temos é que crear sociedades nos que mereza a pena vivir, en no que eu como persoa poida facer unha publicación dicindo pois que son do colectivo LGTBI e que a mí o que faga as persoas que me sigan, a comunidade que teña de seguidores, que me abracen e que me queiran e que me coiden. Creo que precisamos facer unha reflexión porque non é de recibo a violencia que as persoas LGTBI, pero tamén as menores e as mulleres, sobre todo, pois sufrimos nas redes sociais e por iso mesmo, nese sentido, a Xunta de Galicia, dentro do ámbito das súas competencias, vai a ser a primeira comunidade en ter unha lei contra o acoso e a violencia digital en Galicia, non? Para que poidamos un pouco tomar medidas en base a unha legislación para mellorar toda esa problemática que efectivamente existe. Unha loita, cores no vento, esperanza que brota,